Boas tardes a todas e a todos. Bueno, vou a dar lectura dun manifesto que fixemos na Irmandade do Morrazo para compartilo con vos. Que cando o noso país está a ser especialmente agredido polas políticas neoliberais dos amos do mundo, o Fondo Monetario Internacional, a Unión Europea, executadas no Estado e na Galiza polas brigadas de demolición do Partido Popular con Feijó e Rajoy a cabeza, cando as galegas e os galegos estamos a padecer unha profunda crise económica, cun elevadísimo índice de paro que acada porcentaxes moi importantes entre a mocidade chegando ao 40%, entre os 18 e os 35 anos, con sectores como o naval metido nun túnel do que non se albisca a saída, situación que é especialmente grave na nosa comarca. Cando o noso idioma resulta unha molestia para quen hoxe nos goberna, evita resolucións contra o seu uso, convertendo en papel mollado os avances conseguidos despois de moitos anos de loita. Cando desaparecen instrumentos financieros tan importantes para a nosa economía como foron as caixas de aforros, fusionadas primeiro e logo convertidas en banco privado arruinado, pretendendo facerlle pagar as familias cos seus aforros a súa bancarrota, ao tempo que se lle dá diñeiro público a mans cheas aos bancos e aos seus directivos causantes en grande medida da crise económica que estamos a padecer. Cando se fai imprescindible a defensa dunha sanidade 100% pública, universal e de calidade, onde todas e todos teñamos a xusta atención independentemente das nosas posibilidades económicas. Cando os sectores productivos, como o naval na nosa comarca, a pesca e outros sectores relacionados co mar son abandonados á súa sorte polo goberno do PP, sen que se tomen ninguna medida de apoio e preservación. Cando existen planos como a da creación dun gran parque eólico nos montes do Morrazo ou zonas industriais baixo eufemismo de desarrollo, desprezando absolutamente a protección medioambiental necesaria. Cando a educación pública está a sufrir os maiores recortes por parte do goberno do PP e que repercute gravemente sobre a súa calidade, mentre se subvenciona sen ningún recorte o ensino privado. Cando os dereitos das mulleres vense agredidos a cotío coa desaparición de organismos tan importantes como o Servizo Galego de Igualdade, o intento de derogación da Lei do Aborto e a implantación da retrógrada Lei da Familia, a falta de políticas feministas reais, a vertixinosa escalada da precariedade laboral debido á desigualdade de condicións, a desprotección entre a violencia de xénero. Cando os medios de comunicación públicos están en proceso de escravizamento e privatización, cando as forzas políticas actuantes na sociedade galega non están respondendo adecuadamente ás necesidades da cidadanía, cando somos unha importante cantidade de nacionalistas que nos vemos en unha forza política que nos represente, é máis importante que nunca a creación dun novo proxecto común. Faise necesario idear novas formas e métodos de resposta, máis imaginativas e adecuadas aos tempos actuais, capaces de ilusionar a unha maioría social, enfocadas directamente ao corazón do sistema e capaces de agudizar as contradiccións do mesmo. Para elo, é preciso artellar un punto de encontro, onde poidan convivir de xeito organizado os distintos movimentos sociais, sen tutelases nen manipulacións, xunto con todos os nacionalistas nun novo referente político, que poña freo ás políticas agresivas que desde a Xunta e o Goberno de Madrid están desenrolando o Partido Popular. Desde o Encontro Irmandiño estamos a promover un novo proxecto político nacionalista e coeixo na esquerda, no que podamos confluir non somente todas aquelas persoas que agora, no pasado, abandonamos o nacionalismo organizado por non representar xa a casa común de todas e de todos nós, senón tamén aquelas persoas ligadas ao movimento social que non tiñan encontrado canles de participación política ata o de agora, 15M, ecoloxistas, feministas, etc. Este novo proxecto político nace desde a base, de abaixo, para construir un novo proxecto común que una as galegas e galegos que temos como fin a liberdade de Galiza e non ser un fin en sí mesmo. Para elo, promoveremos, e aquí estamos, a creación de grupos de base,
a nivel local e comarcal, para traballar no novo referente político no que se xunten persoas nacionalistas, que dará vida a unha militancia nova, libre de ataduras persoais, democrática e con respecto pola compañeira e compañeiro que pensa diferente, con dereito a falar e a debater, a expresarse, sen sufrir censura nin agresión verbal. O novo proxecto común é necesario, porque Galiza o necesita. Facemos un chamamento a todas as compañeiras e compañeiros, a todas as persoas, cidadás e cidadáns do común, que sintan e amen o noso país, a participar democráticamente na creación deste novo referente político, do cual agora nos vai a falar o compañeiro Xosé Manuel Beiras Torrado.